Pois veña, imos a continuar, pero antes de pasar a esta parte e as novas persoas que van a comunicar, o que quería era comentarvos algo sobre esta revista, a Revista Galega de Educación. Sabedes que é unha revista, é a única revista galega en papel, escrita en galego, e hai normalmente fai monográficos. Entón, ten un monográfico sobre teatro que se fixo, creo que foi hai 2 anos. Está coordinado por Miguel Vázquez Freire e por Rosalía Fernández Rial, e nel escribiron pois xente como Carlos Labraña e moitos outros. Entón, nada, decirvos que está aí a revista, que temos números, que incluso eu trouxen algún por se alguén quere, e o que me comentaron era que a revista vale 10 euros, pero neste curso, non? A xente que participa no curso, que estedes nas pantallas ou estedes aquí, pois podedes mercala con un desconto. Entón, sairían 7,50. E nada máis, xa pasamos a... Bueno, eu quería facer como a Carlos, non? Cando Carlos presentou todos os seus libros de teatro, dixen, home, como vai quedar sin presentar a revista? Veña, seguimos. Hola, buenos días. Buenos días. Tengo un problema, doctor, un problema muy grave. Ah, perdón. Eso ya lo decidiré yo, que para algo estudié una carrera. A ver, dígame, ¿qué le ocurre? Pues, pues que a veces, a veces hablo en gallego. ¿Habla usted en gallego? Sí, en gallego. ¿Está usted seguro de que es en gallego? ¿No será en latín, en hebreo o en sueco, por ejemplo? No, es en gallego, estoy seguro. Hablo en gallego. Pienso que sí. Sí, me siento. Dígame, ¿con qué frecuencia y con qué intensidad le ocurre esto? Pues depende. A veces solo me sale una frase en gallego durante todo el día. Ujú. Otras veces hablo en gallego durante 5 minutos y luego se me pasa. Pero otras veces, como el martes, por ejemplo, me desperté hablando en gallego y así estuve durante todo el día. Fue cuando me asusté mucho y decidí pedir cita y venir aquí a consultar. La lengua, por favor. Muy bien. Es grave, ¿verdad? Perdón. Si no le importan las preguntas, las haré yo, ¿de acuerdo? De acuerdo. Bien, siéntese. Sí, me siento. Perdón, lo siento. Dígame, ¿recuerda cuándo le ocurrió esto por primera vez? Pues claro que lo recuerdo. Fue hace unos 6 meses. Yo salía de una ferretería y en la puerta me crucé con un hombre que se disponía a entrar. Él se echó hacia un lado y me hizo un gesto como cediéndome el paso para que yo saliera. Entonces yo, al cruzarme con él, le sonreí amablemente y le dije, gracias. Dijo usted, gracias. Sí, le dije, gracias, que significa gracias en gallego. Fue la primera vez que le pasó esto. Yo me quedé muy sorprendido, pero no le di más importancia. Dígame, cuando tiene estos episodios, ¿nota algún síntoma asociado? Síntomas sociales. Sí, dolor de cabeza, mareos, pérdida de visión. Algo que nota usted que le ocurre cuando habla en gallego. Pues no, creo que no. Bueno, sí, a veces noto que me baja la autoestima. La autoestima. Sí, la autoestima. Como que me siento más inseguro. Entonces yo prefiero quedarme en casa y no ver a nadie. Hasta que ya vuelva a normal. Dígame una cosa más, ¿de dónde es usted? Yo soy de Arteijo toda la vida. Nací en Arteijo y allí sí. De Arteijo. A veces habla en gallego. ¿De qué puede ser? Dígame algo, por favor, estoy muy preocupado. Perdón. ¿Quiere usted que le diga algo? Sí, quiero que me digan. ¿De verdad quiere que le diga algo? De verdad quiero que me digan ¿Está algo. usted seguro de que quiere que le diga algo? Estoy seguro de que quiero que me diga algo. Pues le voy a decir algo. Dígame algo, ¿qué me pasa? No tengo ni idea. Ni idea. No tengo ni la más remota idea de lo que le ocurre a usted. Me he encontrado con pacientes con todo tipo de síntomas o patologías, pero es que es la primera vez que me encuentro un caso como el suyo. La buena noticia es que quizás le pongamos un nombre a una nueva enfermedad. ¿Cómo se llama usted? Artur. Arturo. No, Artur. Chamo. ¿Qué? ¡Un brote! ¡Me ha dado un brote! ¡Lo oye usted! Cuando estoy normal me llamo Arturo, pero cuando me da un brote, chamo, un Arturo. ¡Otra vez! ¡Lo oye usted! ¡Lo oye usted! Sí, ya sé. ¿Ya sabe lo que me pasa? No tengo ni idea, pero lo que sí sé es el nombre que le voy a poner a la nueva enfermedad. El síndrome de Artur. Eso también, ¿verdad? No suena mal, pero que quiero... Faga algo, por favor. Yo no puedo seguir viviendo sin saber que se debe. ¿Tú entiendes? Lo entiendo. Pero piense que yo voy a pasar, perdón, que usted va a pasar a la posteridad.
que su nombre va a aparecer en todos los libros de medicina, que va a ser estudiado en todas las universidades del mundo. Alégrese, hombre, que yo voy a... Perdón, que usted va a ser una celebridad. Pero eu non quero ser unha celebridade. Eu quero saber o que me pasa. Vale, todos queremos moitas cousas, pero non sempre podemos ter todo o que queremos. Usted tamén isto é contagioso. efectivamente, xa sabemos algo. A síndrome de Arthur é contagiosa. E agora que? Iso digo eu, agora que? Vostede dirá que para iso doutor, non? Si, estaba son doutor, pero tamén son un ser humano. E como ser humano sabe o que vou facer? Que facer? Entrar en pánico. Eu, como ser humano, son tamén... Podo entrar en pánico con vostede? Pode, veña, preparado? Preparado. Calmarnos, sí, calmarnos, pero como? Calmarnos, non calmarnos. Sí, calmemos de eso. Non podemos ir de aquí, non podemos contagiar a ti que vais. Está claro. Isto pode ser letal. Sí. Imos morrer. Non sei, pero pode ser que sí. Non quero morrer, eu tampouco quero morrer. Entón faga algo. Sí, pero que fago que? O que se saber urgentemente. Isto é unha urgencia, non? Si, é unha urgencia. Está que chame urgencia. Non está mal pensado. Non está mal pensado. Chames a dunha vez. Sí, chamo xa. Aparte. Uns días son o doutor Casares e teño un problema urgente, moi urgente. Contelle. Un paciente me xurte a síndrome de Arthur. Sí, é normal que non a coñece, unha síndrome nova e moi contagiosa. Os síntomas. Falar en galego. Estamos falando en galego, non podemos deixar de falarlo en galego, non sabemos se un virus ou unha bacteria ou que, carallo, por favor. Pida axuda, díganos algo que non sabemos canto nos queda de vida. ¡Imos morrer! Sí, só eu. Dígame. Sí. Claro. Sí, entendo, sí. De acordo, moi ben. Nada, pois, moitas grazas. Adeus. Que? Un idioma. Que? Un idioma. O galego é un idioma. Un idioma normal, como os demais idiomas. Non pasa nada. É normal falar. É normal. Sí, absolutamente normal. Daquela non estamos enfermos. Non, por lo menos diso. É o da síndrome de Arthur. Nada. De momento non existe. Non existe. Non existe. Pois non soa mal. Non, ao contrario, soaba moi ben. Ben, pois... Entón... Sí, claro. Nada, pois macho. Ben, Encantado. que teña vostede un bo día. Igualmente. Adeus. Adeus. E grazas. Bueno, pois eran Talía Teatro, Toño Casais, actor, e Artur Trillo, director, actor, mil cousas máis. A ver, xustamente desto de que acaban de representar un anaquiño, falamos onte con Núñez Ingala, non? Eran aquelas dúas obras que eles puxeron en marcha, o de Bicos son lingua e pelos na lingua. Esas dúas obras tan interesantes e que nos darán tanto que aproveitar, non? A Bertalía Teatro funciona dende 1988, levaron a escena cantidad de obras de teatros de autores de fora, de múltiples autores como Dario Fo, Arrabal, Benedetti, Woody Allen, Beckett, moitos autores. Tamén autores de aquí de galegos como Cándido Pazó, Paula Carballeira, Roberto Salgueiro e tamén do propio Artur Trillo como Sopa de Sapo. Adaptacións de obras galegas como Os mortos daquel verán de Casares ou Rosa Caramelo outras historias para pequerrechos, non? Para destas obras destos álbuns ilustrados de Adela Turín. Pois, que máis vos podo dicir? Eu cando buscaba algo sobre eles, non? Como diredes vos, había que buscar sobre eles, non nos coñecíamos suficientemente. Pois sí, cando entrei na páxina gustoume que na porta de entrada da súa páxina aparece unha frase que é: un pobo que non fomenta o seu teatro, se non está morto, está moribundo. Unha frase de Federico García Lorca. E eles presentan a súa campaña escolar tamén dicindo cousas como: no noso proxecto de compañía prestamos especial atención ao público infantil e juvenil.
xa que eles son o público do futuro, pero para nós tamén son un público importante do presente, ao que debemos ofrecerlle espectáculos de calidade e adaptados ás súas idades e intereses. Esperamos despertar en nenos, nenas e mozos e mozas a curiosidade, a sensibilidade e o sentido crítico. Tamén na súa páxina, anímovos a que entedes na páxina, porque aí aparece as campañas que están levando a cabo, tanto para infantil e primaria como para secundaria. E nada máis, xa vos deixo con eles que teñen moito que contarnos, e nos pouco tempo. Moitas gracias. Gracias a vos. Ben, antes de nada, pues, contextualizar un poquinho o que vamos a facer. Este é un sketch do espectáculo do último, bueno, do penúltimo espectáculo que produce a compañía, se chama A Parábola do Angazo, que ven sendo a terceira parte desa triloxía que acabamos de comentar, que iniciamos no ano 2003 con Bicos con Lingua, e despois, no ano 2011, pois demos seguimento con Pelos na Lingua. E decidimos facer este sketch, porque pensábamos que unha hora falando podía ser moi aburrido, e ademais somos dous, podía ser doblemente aburrido, e entón, bueno, vamos a contarles unha historia, e como somos xente de teatro, pois decidimos de alguma maneira, pois, entre comillas, perder eses 7 minutos que dura este sketch, ¿no? E ao mesmo tempo promocionarnos ao espectáculo. Isto entre paréntesis. Si Carlos promocionou os libros e cambia de libro, os libros tamén non podemos facer cuantos sketches máis, observando. Imos ver. Ben, entón, por que decidimos falar destes espectáculos? Porque desde o ano 2003, que cando montamos Bicos con Lingua, que foi ese espectáculo que eu lle dixen a Antonio, bueno, facemos un espectáculo sobre a lingua, van a ser vos outras funcións, porque depois isto vai quedar para nós un poquinho de, vai ser un espectáculo demagóxico, tendencioso, case propagandístico sobre a lingua galega, pero tuvo unha aceptación moitísimo mellor que esperáramos e levamos máis de 400 funcións desde o ano 2003, que é un espectáculo que nos sigue en cartel. Non? E entón, que nos dounos un músculo, dounos unha experiencia de funcións de institutos que é onde queremos centrar un poquinho a nosa intervención, desa experiencia nosa polos institutos de Galicia e tamén outros espectáculos temos para público infantil, espectáculos como Rosa Caramelo, como se mencionaba, Boa Boa, Lamentadas, Sopa de Sapo, O Marro Blanco, moitos espectáculos que fixemos para campañas escolares, pois levounos a ter unha experiencia, sobre todo, a hora de ter unha opinión, que ao mellor a xente non a comparte como nós, pero sobre o que é o acto teatral, e o acto teatral enmarcado nun contexto da escola, do instituto. E entón, temos moito que dicir. Vaya por diante, sei paso a palabra que a Antonio, que vai non é o mismo que ven, vaya por diante que a maior parte das funcións que fixemos teñen unha organización moi boa, pero hai outras que realmente, que vamos a incidir un pouco, que estamos un poquinho deixados da man de Dios. E o que é a organización dun acto teatral, como debe ser, para, de alguma maneira, optimizar esa, entre comillas, inversión. É certo que partimos dun elemento que é o económico, que é unha función teatral costa carto. E moitas veces, moitos profesores, profesoras, directoras de centro, cando o enfocan, pois están un poquinho condicionados por ese orzamento que non teñen. É máis, hai unha variación moi grande entre os primeiros anos do 2000, entre o 2000 e o 2010, e despois, entre comillas, da crise, que se colleu un puño como excusa, para deixar de organizar actividade escolar, funcións escolares no ámbito académico. E, bueno, entón, de alguma maneira, nos queremos sacar unhas conclusións que podemos non estar de acordo, e tamén a nos gustaríanos que fora unha especie de pequeno partido de tenis e hai unha serie de cousas que si queríamos decidir nelas. E, Toño, vai ti, veña, continúa co... Sí, no principio valoramos como ese primeiro punto que é o feito de coordinar ese acto, que non quede única e exclusivamente como en moitas ocasións, en varias ocasións nos funcionou como unha chamada de teléfono onde contrataba unha función para tal día e aí remataba.
É dicir, nos chegábamos a un espazo donde ni se nos recibía, o mellor, bueno, non sabían moi ben o espazo onde iba a ser, chegábamos ao bedel, o mellor non tiña ni siquiera notificación de que se iba a ver algo. Ver que o que é un espectáculo de teatro non comeza cando se levanta o telón, ainda que non haxa telón. O espectáculo de teatro ven desde a casa. Nós tamén, pola nosa parte, que temos que prepararlo, temos que facer un proceso para chegar ao lugar onde facemos a función, pero que todo leva unha pequena organización. E ás veces tamén nos encontramos con algo tamén moi chocante, que era o contratar un espectáculo, leválo, ben, porque se escoitara falar, pero non se sabía moi ben de que ia o espectáculo, que ian a ver os cativos, as cativas. Nos sabíamos, sobre todo, despois, cando en algunhas tiñamos a oportunidade de facer un coloquio coa rapazada, e non temos nin idea do que viñamos a ver. E ás veces eu, entre bambalinas, e certo, un día vamos a escribirnos ou facer algo heavy para ver que suscitábamos na persona que nos contrataba. Decir, realmente vas a contratar isto? Que houbera un mínimo de información para tamén preparar os espectadores. Nos notamos moita diferencia cando a rapazada ven sabendo o que vai ver, que é como unha preparación, sabendo o que vai ver, non contar o espectáculo ni moito menos, pero poñer un pouco en antecedentes do que vai ser, e despois experimentan, vendo a función, aquilo que eles creaban, podían crear unha expectativa. É certo que pode ser unha estrategia tamén gardalo por parte do profesorado, é dicir, non lles vou contar nada. Pero De moitas feito, veces había rapaces que neses debates nos confesaban de que se sentían un poño decepcionados en función, sobre todo de Bicos con Lingua, que foi o espectáculo que máis fixemos, non? E claro, con ese título, viñan a outra cousa. e dicían, ostras, viña outra cousa. González, ese rollo sobre a lingua galega, claro, eles viñan a outra, Bicos con Lingua, eso prometían. Entón, bueno, sobre todo non crear esa decepción é un exemplo de que a veces ten pasado, todos nós vamos ver unha obra de teatro ou unha película de cine sin ningún tipo de información e a veces pois é gratificante ter ningún tipo de opinión previa. Pero eu penso que, sobre todo, o profesorado debería, empezando aí as boas prácticas, ver a conveniencia ou non de programar eso, de escoller esa obra, e sobre todo para que idades. Porque aí tamén incidimos outro punto, que é o tema de que vai ao centro. Xa que estamos aquí, xa que estamos no carto, o vai ao centro. E hai espectáculos que non está pensado para todos os públicos. E puñemos tamén como anécdota o que nos ten pasado no espectáculo, na segunda parte de Bicos con Lingua, que é Pelos na Lingua, que ademais de Toño e eu en escena está María Ordóñez, e o espectáculo empeza María Ordóñez vestida de galega e empezando a quitar roupa, facendo un striptease. Entón, nós, Toño e eu, que estamos así como de porteiro de discoteca ao lado do escenario, con as gafas de sol, vemos a todo o alumnado, as primeiras filas, vémonos, e eu non podo esquecer uns alumnos de primeiro de ESO que acaban de rezar o instituto, cando empezan ver a María empezando a quitar roupa e na butaca e vamos, a onde vai? O striptease non vai a ningún lado, porque chega un momento de que para tamén sabemos que son as nosas pacientes, o sea que non. Pero os pobres pensaban, mi madriña querida, a onde me trouxeron? Que podía continuar, que incluso o profesorado non sabía que era o que estaba vendo, e entón é realmente pertinente saber para que idade está feito cada cousa. Porque non todo vale para todo. E non é capricho, por exemplo, nós que nos facemos unhas limitacións de idades, é máis que nada por configurar unha posible recepción por parte do alumnado, que ás veces é un alumnado, por exemplo, facemos Pelos na Lingua ou Parábola do Ancazo, que o mellor son moi cativos. Que rollo todo isto, porque non están nos seus códigos. Hai unha linguaxe, hai uns códigos para depende que idades, é así, por ahora van cunhas necesidades, o mellor despois sí, para poder porse un monólogo rapaces de primeiro segundo bacharelato e poden soportar perfectamente un texto denso, un texto duro. Se ese texto lle poñemos a rapaces de primeiro deso, pois titulámoslos, facemos como eu non volvo ao teatro nunca máis. Eu non penso volver nunca máis ao teatro porque me castigaron unha hora. Pasa, hai unha... Nós temos un dato, un espectáculo Rosa Caramelo, que é un espectáculo que fago eu para nenos moi pequenos,
pero a veces son tan pequenos os nenos que traen a funcións non só escolares, senón tamén de público aberto, de fin de semana, público familiar que chaman, e entón aparece toda a familia, onde hai un neno que sí que ten a idade de 5, 6, 7 anos, que está feito para esas idades, pero ven o seu irmán pequeno que ten ano e medio, pero como é teatro, poñen ali na sala, e ese bebé, que ainda é bebé, evidentemente chega aos 5 ou 10 minutos, non pasa nada, e empeza a facer barullo, a chorar e a protestar que non quere estar ali, o que a mí me parece normal. E entón, todo ese ruído, toda esa interferencia, incide de maneira negativa sobre o que é o espectáculo. Xa non digo no actor, que tamén, senón nos resto dos espectadores e espectadoras que están vendo ese espectáculo. E entón, sí que é importante ter claro que hai unhas idades para cada espectáculo. E depois non podemos esquecer que hai unhas zonas fronteirizas, que, por exemplo, non é o mesmo un neno de 7 anos nun ámbito que un neno de 7 anos noutro ámbito. E depende incluso de cada neno, non? Porque sí que hai nenos que están máis acostumbrados ao teatro, hai esa paciencia que teñen para ver teatro. Hai que valorarlo, iso non facer un profesorado. E iso require ese traballo previo. Vaya por diante que a mellor parte da xente que nos contratou o fixo ben, Iso é que profesionais espectaculares, pero son... Mas que aí, Estamos falando de excepción, O ver un acabo de... Antes veía un listado, se xente coñecida non vai ser lugar porque... Que ademais que nos cae moi ben todo o mundo que está aquí. Pero acordaste tamén, por exemplo, no de información, que é importante da duración do espectáculo, que tamén é bo saber a duración do espectáculo para o alumnado soportan algo de máis de 50 minutos, que costuma ser a duración dunha clase, se dura hora e media, 2 horas, ou, como nos ten pasado, si pode ser divisible ou non. Porque unha chega tarde, unha función chegada tarde, nos estábamos todos preparados para a función e non daban chegado. E no momento en que chegaron, que despois botou en marcha. Ten que durar media hora. Vamos a cortar aquí e saltar. No, eso no. Bueno, actuamos un poquinho cun estrés innecesario. Son vale, porque era un espectáculo de sketch, que podes individualizar momentos. Outros espectáculos dirán, non pode ser. Pero a veces os espectáculos de sketch requeren que ese tempo é necesario para que alguén se cambie de vestuario para o seguinte. Entón, se quitas ese tempo, xa non existe e xeneras un problema. Pero, bueno, son cousas que teñen pasado. E tamén, con respecto á duración, un exemplo o espectáculo Rosa Caramelo, que cando faz para nenos moi pequenos, é un espectáculo dura 40 minutos, porque aquí xa entra outro dato en cuestión, que é se faz espectáculos para nenos pequenos de 15-20 minutos, ofrécese pouco produto, non? E a xente, cando a hora de contratar un espectáculo, di, pero como vai valer tanto se son 15-20 minutos, se non tens que facelo máis longo para que cunda. Pero os nenos non teñen esa paciencia de escoitar un espectáculo, entre comillas, tan longo, non? De feito, se vemos os dibuxos animados, o Peppa Pig, Que son picos de 10 minutos, son 8, 9 minutos, pero eso está estudiadísimo, Está estudiadísimo. É dicir, para que era de son, E vai alongando. agora isto vai, se queres ver dous, ves dous, pero esta é a unidade. E iso está estudiado. O nivel de atención dos nenos vai dirixido. E moitas veces pasa de que, bueno, é para nenos entre 7, 8 e 9 anos, pero que vai a todo cole. E entón, aparecen nenos de 3 de infantil, na primeira fila, que se aburren. Chega un momento que desconectan, porque o nivel de atención pois é moi distinto dependendo das idades. Outro tema que non podemos esquecer é o tema que ir a un espectáculo de teatro é un ritual. Quer dizer, ir ao teatro ten que ter esas pautas, esas normas, que ainda que non estén escritas, ou sí que están escritas, pero todos sabemos, pola nosa tradición, que hai aspectos que teñen que ver co respeto do saber estar e como hai que comportarse, non? Ese ritual a veces non se dá. E cando non se dá ese ritual de silencio, de respeto, sobre todo nas funcións escolares, pois algo se rompe.
Entón temos que o feito teatral é algo frágil. E, ademais, desde a nosa experiencia, e dependendo da época que vivamos, nós, que temos os nosos problemas tamén, ao mellor é máis frágil un día que outros. Se ese día che dixeron que tiñas que pagar a Facenda tanta pasta, pois ao mellor o nivel de paciencia é menor que ese día que che dixeron que te iban a contratar para unha peli. Entón, que somos humanos e temos un nivel de paciencia. Pero, sobre todo, eu non o digo por parte do alumnado só, senón tamén por todos os elementos que están na sala. Tamén por profesorado. E aquí, a maneira de saber estar no teatro, e, sobre todo, ese elemento que é o silencio, o respeto, pois é distinto, depende de quen opine. Temos pasado a nós, e poñemos ese exemplo daquele espectáculo Supermais na sala Iago que acaba a función e nos vimos a profesorado. Que ben se portamos nenos, non? E estamos, non. Falamos moitísimo, era aquilo é. Por que? Porque o profesorado, no día a día, ten un umbral do silencio moi distinto ao necesario dunha función teatral. Estaredes de acordo comigo que o ruído, entre comillas, que hai nunha aula, ou debe haber, é moi distinto ao que pode haber. Vamos ao ritual por excelencia que todos coñecemos, unha misa, non? Todo o que pasa nunha misa, e isto con pinzas, evidentemente, requiere un respeto, pero sabe, por tradición, hacia o que está pasando no altar, que ten moito de teatral. E, por exemplo, eu non me quero imaginar a mitad dos feligreses dunha parroquia mirando o móvil, que a veces pasan nas funcións teatrais. E, sobre todo, tamén pasa no profesorado. Pero non son conscientes de que o profesorado funcionan como exemplo dos propios chavales. As chavalas, quero dicir, que son un modelo. A esta hora non é para min, pero eu miro o móvil. Nós temos unha pequena relación de anécdotas e a veces vamos vendo que nunha función tamén de Rosa Caramelo no Teatro Jofre de Ferrol eu entro e vexo unha profe con móvil encendido. Non é que o vexa con móvil encendido, é que na oscuridade do patio de butacas un móvil encendido é unha cara iluminada, é un foco. E entón, o espectáculo empeza así, máis ou menos, empeza como eu pidolle perdón aos nenos e as nenas por chegar tarde, é ficción. Desculpade que chego tarde, non estabas aquí esperando, e a mí non me gusta chegar tarde, por eso pido perdón, pido disculpas. A min chegar tarde molesta moitísimo, eu sou unha persoa moi correcta, e pido perdón cando hai que pedir perdón, e sou unha persoa cando vou ao teatro, tamén apago o móvil, porque xente que eu inventando a ver se daba por olida a profesora de que tiña que apagar o móvil, porque ademais é unha sala oscura e unha luz. Unha sala escura, unha luz. É dicir, non mires para ali, non mires para ali, total, só apagar cando queira, pero non. Para nós, que estamos actuando e temos un texto máis un chamado, eso molesta moitísimo. E entón, eu saio, moi chulito, eu digo, onde facer este recado, a ver se dá por aludida esta profesora, e digo, eu cando vou ao teatro sempre apago o móvil, porque hai xente, cando entra no teatro, que non apaga o móvil, e o móvil hai que apagalo sempre no teatro. E digo, e respóndeme a profesora, Lo tengo en silencio. Claro, no, pero se está dando por feito como que xa está, non me vai sonar. Ahora, nas mensaxes que nos poñemos sempre antes dunha función, o sea, a benvida, os espectadores e espectadoras, canto vai durar a función, e que, por favor, que apaguen os teléfonos móviles. O sonido dos móviles foi desbancado polas pantallas, totalmente. Hai os vellos que van... que saen, estáse consultando o móvil continuamente. O problema é que sobre todo, pola charla que estábamos tendo hoxe, é a que vai dirixido que o profesorado non tanto que me molestas a min, que se non hai cuarta parede, estamos nun espectáculo dos fechados, non me vou dar case conta. Sí que o recibes máis que nun espectáculo moi frontal, onde estamos continuamente o público. Pero a min é máis, claro, penso me refletir como pai. Eu cando vou cas miñas cativas ao teatro, se fago isto, estou lle dicindo,
podes coller o móvil, non pasa nada. É dicir, se eu collo o móvil e consulto, as miñas cativas dirán, entón podo. Claro, E, claro, os cativos e cativas sodes un exemplo para elas nas conductas, non? Si decido comerme un bocata no medio do espectáculo, eu podo comer o meu, e digo así, non, eu só podo comerlo. Claro, é ese exemplo que facemos e a información que lle estamos dando, non? Empatando co do ritual, de que forma parte dun ritual, é todo unha parte de educación, non que disfruten do espectáculo, senón como poder estar no espectáculo, como participar del, porque o público é absolutamente fundamental. Podes. A actitud que ten o espectador. O espectador pode coller un espectáculo e levantalo ata o ceo ou afundilo donde queira tamén coa súa actitude, positiva ou negativa. Pode disfrutalo máis ou menos en función de como estea. Para nós, que somos actores, quer dizer, un ronquido no patio de butacas é unha daga na espada. Usted que temos que evitar son cosas. Vamos, estamos mal. É que este que levantar. Hai outro peor. Sí. Que ha pasado. Bueno. Frases maravillosas, sí. E eso sí que, esos son dagas. Por exemplo, aquel nen, chaval, no instituto, en Arteixo, non? Que empezou a función, Picos con lingua mostrar, que empeza falando co público. Entón, nós vemos os chavales, non? E entón, debía estar falando co profesor, Como mundo todo. estaba mal día. Entón, estaba sentado na terceira, cuarta fila, ao do pasillo, e todo o mundo mirando para nós, menos un chaval que estaba aquí. Claro, ele dice, bueno, pasa él, que decir, non existe, pero non, nós imos a pelear a esa persoa, porque é como a nota discordante é a que na que te vas a fixar, porque podes dicir, non, que os demais, Había 150 estaban entendendo, pasa dele, pero non, ese é o que che molesta. A ver, evidentemente, o chaval pasou 15-20 minutos, enganchou o espectáculo, porque é unha comedia, ben, non? Pero, sobre todo, a actitude que tes a contra, non? O que se antes do ronquido, non é mentira, ten pasado de xente nun espectáculo, que se esa, eu non dubido ben, a vida de cada unha, Claro, o mundo por descaes, ides flipar, que é a palabra esa que din os modernos, ides flipar co que pasou unha función hai 1000 anos en Marsal, non me falta decir, iba a decir un sitio, pero non, son demasiadas pistas, non? Pois pasou o seguinte, era un monólogo meu, ademais, e entón, a mitad do espectáculo, puxeron ronquido. Ronquido. Pero, señora, eu era técnico nese espectáculo, eu tiña adiante. Estaba a señora que estaba dormindo, pois era. E entón, ignoreinas, seguimos adiante coa función, pero acaba a función, saúdo, vou para camerinos, e era unha persoa a saudar a alcaldesa desa localidade que estuve a ponto de dicir antes, a decirme que o espectáculo fora fantástico, soberbio, e a interpretación fora magnífica, o sea, un espectáculo faime Toni para atrás. Era que estaba dormindo, non? E entón, bueno, que a veces isto, ainda ímos a por nota, non é só que durma o espectador, senón que durma a alcaldesa, que para o resto do concello tiña que ser un exemplo... Sí, non, eu facer unha lectura positiva. Descansou. Falaba baixiño, vai ser que fala baixiño, entón, aquí vou dormir tranquilamente. Que máis? Porque ao mesmo estamos enrollando e non estamos... Temos guión, de verdad que sí. Non, a min o do tema do ritual vaime moito a cabeza, era unha pequena, non anécdota, é futurible ainda. Eu o domingo convidaron a miña cativa pequena a unha comunión, un amigo invitou na primeira comunión. Eu teño que falar con ela, teño que explicarlle en que consiste eso. A miña pequena nunca foi unha primeira comunión, creo que entrou unha vez na igrexa, porque non sei se era cando facíamos beléns ou algo así. Non, chamoulle atención, as luces chamaronlle atención, pero non foi a nada máis. Entón, claro, eu
como quero tamén mostrar, non é unha cousa que eu estea de acordo ou non, pero quero mostrar unha actitude de respeto cara as persoas que están ali e que sí, que profesan e creen e queren disfrutar dese día. Pois tener que ter unha conversa comunicativa, explicarlle que cousas van pasar ali. Pásanos como pais cando levamos a nenos ao teatro e ás veces como profesores cando van por primeira vez a unha función. Que hai cativos que a mellor é a primeira vez que se meten nun teatro. E entón non é dictar esta norma, non, saber como vamos a comportarnos, de que maneira se pode disfrutar. E é da mesma maneira que establecemos ese ritual para outros ámbitos que xa están, claro, levan miles de anos aí metidos, establecidos, tamén o teatro necesita ese ritual. Non tanto que tamén estamos enfocando moito en nós, tamén no ámbito dos espectadores. É dicir, estás sentado ao redor de outra xente que está disfrutando, que quere estar, que son compañeros e compañeras que queren ver a función. E formamos parte dun todo. Non é como se ves unha peli na casa, que te podes levantar, vas facer un comentario, que non pasa nada, non vas a intervir para nada nesa película. No cine sí podes molestar a persona do lado, pero por exemplo os que están ali, eles teñen todo grabado, vai todo para diante. Pero o teatro, claro, é que é cristal do máis frágil que hai, con nada, credo. E aí é onde os nosos aliados, aliadas, que son o profesorado, nesa organización das funcións, é onde teñen que ter un cuidado, pois, case con mayúsculas, non? E, sobre todo, que se poñan no noso lugar. Pero que saiban que a diferencia entre o seu traballo diario, que é importantísimo, e o noso, hai un texto chapado, hai algo ensaiado que pode romper, porque se perdes o fío, se está dando unha aula e hai unha persoa que te interrompe, a nosa damos clase, non? E é totalmente distinto. O nivel de enerxía que depositas nunha aula é totalmente distinto a unha función. E non é por darnos importancia, pero é así, porque só a función pode ir case dunha única maneira. A aula, se hai alguén que levanta a man non entende, pois tú que esa maneira de explicar de outra maneira. A función teatral é única, quer dizer, o guión, o texto é único. Sí que hai espectáculos que onde a improvisación, pois claro que xoga, pero E se pide unha participación do público. sí, pero xa estás preparado para esa parte improvisada. Pero si o que pase nunha función incide directamente no traballo autoral. E a veces, sí. Por ahí en el sur la gente sí que habla gallego, pero por ejemplo por aquí, pues mucho que le tengas concursos y todo rollo, la gente no lo habla, porque no, hombre, cada vez lo habla más, pero Yo estoy no, en nivel cultural, hai que atender. Non miro o exemplo, quería interrumpir para dar un exemplo do que molesta. De como se fai. Sí, como se fai. Hai unha función, nós usamos moito no Senado, non? Hai unha función en Boiro, non? En Boiro, sí. Donde empeza a función e o profesor fala Foi fantástico. Foi fantástico. Fantástico. E Bueno, demais. E entón, cun subiolo, Pico silbato, sí. Non estamos en Vicos Colén, estamos detrás do guión. Había mogollón de barullo. Bueno, estaban entrando, barullo e tal, e de repente silencio, silencio. Ostras, claro, como van a estar hoxe? Van a estar cuadrados aquí. Isto vai haber unha función silenciosa. Empeza a función, e non era a única, había máis profesores. Comeza a función, os profesores salen da sala. Que quedan, chavales? Pero é nós, como estábamos actuando cara ao público, porque non nos tempo a pensar, tempo a pensar, que pasa aquí? Marchou todo por lado, só quedamos alumnos. e eles ven como marchan, claro, Pero isto é para nota, esperade, que temos unha parte, esperade. Aos 5 minutos... Bueno, un pouco máis, porque houve unha parada no medio. Sí, 10 minutos, bien. Tampouco os días podemos hacer, nós temos a tendencia a terminar dormindo. Entran todos outra vez. Como un café. Pero bueno. Vamos ver o teatro. Parece que vai ben. Los chavales non están mal, non? Nós levábamos dúas paradas ese día. Porque nós somos unha compañía que nós cando pasa algo, fala ata o punto de interromper, nós paramos a función. E no momento de parar a función,
o silencio é sepulcral. Porque aí os chavales, as chavalas darse conta de que acaban de romper algo. É como cando rompes un serrón chino e acabas de pasar aquí. E aí sí que é onde a función, a partir dese momento que retomas, é onde ten outro color. Xa non ten gracia. Nada. Xa non vale para nada. Ni para eles, ni para nós. Porque acabas de romper algo. E xogar ao fútbol depois de romper a lámpara. Xa non resta. Non, que a ver, que a parada faise nun momento extremo, é que non podemos continuar, é imposible. O que nos leva ao equívoco, o sea, nos equivocamos Pero, claro, é romper o xogo. Este xogo que tiñamos establecido, pues, ahora xa como que non paga a pena seguir. E, claro, continuamos coa función, pero para nós é violento e para eles é moi violento, porque De feito, hai unha parte en Micos con Lingua donde chegamos a un punto donde por guión, está el guión. Para. Falamos co técnico, Tomás Dani. Dani, decide a luz, paramos. E isto ven precedido de que, ao mellor, un poquinho antes pasou algo que alguén opinou, algo do público. Entón, miras para esa persoa. Para. Así non. Senón, esa persoa. Bueno, faise pequeno. Iso acaba de pasar. E entón, nós seguimos co guión que, a ver, hai un lingüista na sala. Pois o argumento é por outro lado, como dicindo que non era isto, estamos sempre. Pero é como se fora un pequeno aviso que temos nós, é un recurso que temos nós, entre comillas, para asustalo. Non é a nosa función asustalo ao público. É un xogo que facemos por coña. Vimos que algún día, ao principio, que nos funcionou como pero parece que os asusta un pouco. Oye, facer este faz un silencio así como así, non. E mira para esa persoa como vale. Vai, mas encender a luz, porque está normalmente oscura. E encendes a luz e ahora está me vendo a mí. Sí, claro. No, pero isto, dicimos, vimos sobre a mesa para, de alguma maneira, para darle relevancia ao feito de que o teatro é frágil. E o que pasa no patio de butacas incide claramente no espectáculo. Que o público estea rindo, participando, estea activo, que estea vivo, ao actor, é certo, dalle moita enerxía, dalle moitas alas, e fai que a función teña outro color, e teña toda a forza. Tamén hai funcións que o público parece que está pintado. E nós, ás veces, temos un público fantástico, pero... Sí, a ver, é que ao mellor só estamos dando... focalizando no outro lado, e non que se equivoca. Por exemplo, tengo que dicir que nesa función de Boiro, onde os profesores café sonou un móvil. E foi nun momento xa tivemos que parar a función unha vez por ruido, eso no móvil xa pero sonoulle a un dos actores e non foi Antonio Casais. Sonoulle en escena, na escena. E, por favor, que eu non sabía onde meterme. Porque, claro, eu cargado de razón, xa lle vale esta xente, estes profesores que marchan da sala, que entran cun café, despois con que argumento lle vas a dicir que te sonou a ti o móvil. A ver, te outra explicación. Ese día acababa o prazo de contratación da rede de teatros auditorios. O público, cando estaba entrando na sala, son 10-15 minutos, estamos entre ali no de trapeción, e a mí chamaban de varios concellos, e había que contratar, o sea, era ese día, non podía estar o teléfono apagado. Sí, decidiuse empezar, e o teléfono quedou descendido. Quer dizer, a ver, isto estou dicindo para justificarme, non? Pero han pasado máis cousas, donde incluso a parte da compañía, os actores, pois tamén cometen os seus pequenos erros. Nun espectáculo Pelos na Lingua, Toño e eu íbamos vestidos iguais. Tras e unhas camisas, non? E entón, ao principio de todo, decidimos que eu tiña 2 camisas e eu tiña 2 camisas. Pero claro, eran distintas. Entón, ao final decidimos, mira, cada un leva un xogo, a unha función trae a un e outra función trae a outro. E a función de Vila de Cruces tiña que traer a Toño. E bueno, fomos a
montado o decorado, mira de cruces, comemos ali, pasa o tempo, falta unha hora para empezar a función, só que camisas non están mesmo. Entonces, ti, o non, pero ti, que tío do céu, non estamos en... Ostras, pero entrase como non sei, En camiseta. que función, camiseta non, camiseta que a ver, ademais, Colorincho. cada un tiña a súa, que decís, non eran iguais, vamos comprar unhas, vamos a ir de cruces, vamos a tenda, e As peores camisas que había, máis feas que había no mundo. era unha tenda, unha mercería de toda a vida. Era, isto tuvo que ser no ano 2012, 13, 14, por aí, Tiñan o prezo en pesetas, efectivamente. E as camisas, eran as camisas con un cuello larguísimo. A verdad que eran... Moi cantante das que había antes de cantarte de orquesta, Sí, eran blancas, Sí. era como un sedoso, pero bombeado. Pero bueno, era a camisa blanca que había. Sí, punto. Ten que ir esa e ten que ir esa. Quero dicir que a veces tamén nos pasa a nós de que o noso... Ese protocolo de comezar na casa, ás veces non comeza na casa. Non comezamos na. Pero hai outro caso na compañía, ano 2001, 2002, que ainda é superior a este, que é chegar a Colleredo, facer o espectáculo Justicia Infinita. Montamos as luces, montamos pasan 2 horas, as luces son máis... Bueno, tempo leva nun espectáculo. Bueno, e agora montamos o decorado. E o decorado? Non está. En Santiago. Pero como non trouxemos? E isto furgón, pensade, é que nos quedara... Pois pode quedar unha camisa que era normal, unha camisa normal que che quede. Pero entón éramos que ir, bueno, en tempo récord pola autopista a buscar o decorado. Quer dizer que pasan cousas tamén nas miúdas familias. Por iso todas estas cousas que falamos do que se pasa nunha función teatral nun instituto ou nun centro de ensino, bueno, a nosa responsabilidade tamén temos casos que serven porque, bueno, todos somos humanos, non? Sí, por continuar un pouco, bueno, cambiando que é do tema do ritual de establecer para unha función, nós consideramos tamén que ten moita importancia o espazo que escollamos. É certo que moitas veces o máis cómodo é ese se pode facer no centro. No centro ten un espazo. Sin embargo, sempre nos abogamos máis porque se faga no teatro onde habitualmente se programa teatro. Normalmente suele ser un espazo mellor, que non ten por que ser o caso. No caso de Moaña non ten outro espazo, de feito, nós se nos contrata aquí en Moaña, o Concello vamos a todo o instituto, é o local que teñen. Pero se hai un espazo onde se programa, porque tamén forma parte de que os cativos e cativas saiban que ese espazo existe, que ven ali, que o descubran e que saiban que, pois mira, é que tamén este sábado vai haber outra cousa, o sábado que ven hai outra programación e podo traer os meus pais un pouco, poñelos ao tanto do que é da política cultural que nese momento espera estar facer no Concello. E ao mesmo tempo tamén o feito de sair do centro tamén lles axuda a distanciarse do que é unha actividade máis, que é unha aula máis, que son estas cousas que hai que dar esa importancia, non? De vamos ir ao teatro, é como se estás aquí en Santiago e diste, bueno, un concerto de piano. Podemos traer o pianista aquí á aula? Sí, claro que podemos traer, pero que vai ao Auditorio de Galicia, que saiban que ese é o templo en Santiago, onde se pode ver un bo concerto de música clásica, onde un piano pode sonar, porque é un espacio que está pensado pola acústica, por todo, e que eles tamén se sintan ben nese acto de sair, non? Tamén, ao mesmo tempo, a veces coincide que a estas actividades van alumnado de distintos centros. E iso penso que tamén axuda o feito de que non só vayan dun único centro. Que os mesturen, porque iso tamén... Nós temos feito función no Salón Teatro onde os da parte da dereita son barberos, a da esquerda son público inglés, como un saber estar, pero donde poden estar diferencias. Así que nós, bueno, somos de C, moitas veces, cando estamos en C con espectáculos para un infantil, nós facemos un espectáculo para público aberto e despois sempre facemos dúas funcións. Unha para o cole público e outro para o privado. O cole público ten un comportamento, non vamos a dicir malo, normal, vale?
entran de maneira desordenada, sentanse, va... Oye, ben, Sí. o cole público, cuidado, o privado. Privado. O privado, digo, Privado. Concertado. concertado. Notas a escola, é dicir, ele é do público só do concertado. Eu estou no concertado, notaseme unha prestancia, un saber estar. El non, explicaste estar na mesa, así. Somos de dos coles. Pero hasta o punto de que el agora rendiuse, leva as súas fillas ao cole público. O sea, pasouse a outro lado. Porque valora Claro, que me quedo ao lado. ben, quero dicir que a veces pode decir, o público, non é público todo igual, depende onde veña, como veñen de preparados, incluso a veces demasiado, teñen que ir un poquinho a vivir, a respirar, a disfrutar do espectáculo, non? Eu penso que incluso hai veces que veñen con... Pero é o todo o proceso, e é volver con a palabra ritual, non é? Sair do centro, dar un paseo ata o lugar, aquel fantástico se ese día teñen que retirar unha entrada, entregala, localizar a súa butaca. Sí, iso é importante. Iso é fantástico, porque entran nese proceso de espera, que teño que non podo sentarme onde a mí me dé a gana, non, teño que ir ali, sentar ali, vale. É que eso moitas veces fano en centros onde realmente lle dan unha entrada ou pasan por taquilla, unha especie de cansear o seu bono, pasan por taquilla, danlle unha entrada numerada. Sí, sí, sí. Iso, para os nenos, é un xogo máis. E estamos, de alguma maneira, estamos preparando para ser espectadores. Iba a decir do futuro, non, pero xa do presente, porque son espectadores do presente, non podemos esquecer eso tamén, non? Son Así enseñase o camiño, sí. sabes? Claro, é que saber onde están as cousas. A ver, decía yo agora no este fin de semana, estivo o espectáculo Fariña ali en Ceo, non tengo a oportunidade de ir a velo, e foi curioso, porque eu entro no espazo e non coñecía ninguén. E eu son de Ceo, e non clase ali, e era que xente tan rara e por aquí. É certo que a Marta Lado, por exemplo, que é unha actriz que traballa con esta compañía que é de Fisterra, trouxo a medio Fisterra, pero sí que había moita xente que entraba, que anos leva aberto? 8 anos, 7 anos, a Casa de Cultura, Foi 8 anos. pero había moita xente que era de Cee que entraba. O mellor é que entraba nos espazos. O auditorio, que pasaba? E que non ven, moito público que non acude habitualmente. O feito de Fariña sí, porque ten un tirón descomunal. E espero que me dicían, fantástico que traes mogollón de xente, porque isto probablemente as outro que deixame probar a que ven o próximo día, que o mellor ainda riscan algo, e con gañar un espectador é unha batalla gañada. Depois, outro aspecto que podemos falar é desas actividades entre comillas paralelas, non? O que van que se ao redor do acto teatral, non? Que é ese estudio previo que dicía antes Toño, de falar antes na aula. Nós temos unhas unidades didácticas mínimas, porque é certo que houve unha tendencia no momento de facer grandes unidades temáticas con contidos para todo un mes, e iso non é real, que o que poden atender na aula de teatro non é nin unha hora, o sea, non teñen tempo, porque hai unhas materias que dá e non hai tempo para tratar un espectáculo durante unha semana inteira. Entón, a veces, as unidades didácticas teñen que estar encaminhadas a que sean breves e que vayan ao meollo do tema, non? E incluso esa unidade didáctica que teña un antes e un despois, o sea, que sea un traballo previo, pero sobre todo que esa temática se depois se debata na aula a posteriori. Nós tamén a veces facemos, ofertamos aos centros a posibilidade de facer unha pequena charla. Esas pequenas charlas, o 90% non funciona, porque acaba a función e sale esa luz e sentamos nós, como estamos agora neste momento, se queredes comentar algo, e é como moi invasivo por nosa parte, non? Porque eles acaban de encender a luz, ainda que no espectáculo. Da impresión, ás veces daba a impresión de que ni nos esperaban, de que facíamos un coloquio despois que eu quería marchar, non me poñas un foco, que era como se lle tiñas que arrimar un micro, non, eu non falo, non, parecía que os collías por sorpresa e hasta resultaba desagradable para nós, teñan que marchar así con este
corpo da Para eso é necesario que, ao mellor, o profesorado pois o prepare un pouco, non? E incluso o profesorado pois tiña esa pregunta para romper o xeo, e incluso pois a ese alumno ou alumna que non ten ningún problema por falar en público, pois que soe con algunha pregunta para romper esa barreira da primeira pregunta, non? Porque a nosa amenaza nese momento é, bueno, pois se non hai preguntas, marchades para a aula, pides para a clase. No. Así que, bueno, a ver, que alguén se ocurra pronto unha pregunta, porque senón temos que marchar para a aula, non? E a veces os debates, pois, convírtense donde hai realmente público, pois, que non ten problemas por falar, sobre todo en funcións que hai moi poucos espectadores, pois, acordo unha Fonsagrada, outra en Xove, donde realmente falan, pero claro, non hai preguntas, pois preguntenche cousas como Cantos fillos tens? de que equipo de fútbol és? De que equipo de fútbol és? Eso foi en Xove. Sí, Xove. Eu... Canto ganades? Canto ganades vos? Quer dizer, que a veces o debate ten que ir orientado hacia algún objetivo, non é falar por falar, non? Porque non é... Que non só sexa por vamos a matar aquí unha hora, senón imos para matemáticas e... Casi prefiro estar aquí que calquera cousa. Fálame do que queiras. Bueno, e despois outra cousa. De todo o que dixemos aquí, non sei, ao outro lado da pantalla, hai xente que está en acordo con nós, pois está en desacordo, pero aínda que o título desta intervención nosa era Protocolo mínimo de boas prácticas, nos era unha excusa para iniciar a crear ese protocolo, porque hai moitas veces que nós incluso non estamos de acordo un co outro, por exemplo, non sei, limitar o... Cantos alumnos vos puñeríades vos nunha función para a secundaria? 100, 200, 300, 400, onde pararíamos? Acordaste que era función de con lingua no Palestro da Coruña, 700 criaturas, sí. Foi a locura, de verdade. Non nos oíamos nós. Entre nós non nos oíamos. Pero, quen foi a mente pensante? Foi a meu tempo, seguro que eu estaba mente pensante por atrás, que pon 700 persoas nun acto. 700 persoas de 14, 15, 16, 17 anos. Quer dizer, todo que ten que ter unha medida. Dependendo do espectáculo, pois hai que... Pois nos dicimos, poden entrar 400. A mí 400 parece moito. 200. Pero, bueno, a veces é falalo, non? Porque chegas a facer unha función a calquera sitio e canta xente ven. Pois ven un instituto de tal, de tal, de tal. Cantos veñen? Non, só ven unha clase de cada... bueno. Porque, bueno, eu só veñen despois de bacharelato ou só unha aula. Sí, bueno, unha das últimas funcións foise un pouco todo da mar, e tuvo xente que quedar, sobre todo o profesorado, quedar de pé, e poñendo unhas cadeiras, e estaba moi saturado o local de... Os profesores quedar de pé, quedar atrás. E entón, eso que pasou? Que por diante, bla, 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 pero os profesores non foron conscientes. No, que mestres de atrás, non sei, de feito, para nos a función fora moi dura, sin embargo, os técnicos no fondo, non? No, claro, porque E iso os chavales saben, non é? Cando están sendo vixiados, é como cando copias, non? Sabes, cando copiados, sabes? Onde está o profesor, radar, están atrás, podo facer as miñas. Quer dizer, de hecho, recordei esta mañá o da Neuta nun espectáculo do CDG, Calígula, ano 2000, nunha función para institutos, había unha escena onde Morris me tiraba un chan, pero o espectador estaría aí, a 2 metros. Tírame un chan e méteme un zapato encima da cara. Ese era o argumento. E entón, onde os chavales en voz baixa dirixías a min. Estipián, me duele, Estipián, me duele. Está metendo el pie na cara. Está metendo el pie na cara. Porque sabía que o profesor estaba atrás de todo e el podía xogar conmigo no sentido de vamos a ser campeones aquí. Te voy a joder un pouco. Sí. Qué putada, tío. Se metió el pie encima da cara. Entón, bueno, son estas
estas licencias que teñen os chavales desas edades, donde hasta onde pode chegar, non? Sí. Evidentemente, nese momento, si morres, como eu digo, no, aquí un chaval que fala, el se rompería todo. Pero claro, un espectáculo sin ser a base de sketch, donde retomas? No, e además que hai algo que nós facemos que son frontales, máis contacto directo co público, que falas ao público, que nós moitas veces rompemos esa cuarta parede. Pero cando existe a cuarta parede, cando nós estamos pechados nunha burbulla, se lle pegas un codazo a ese cristal, que facemos? Si nos estamos creando hábitos sin querer, actuando, do tipo de bla, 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 falando, bla, bla, bla. Non seguindo co espectáculo, falando, Sí. ti, que te estou vendo, ostras, adquires unha linguaxe como dicindo, Sí. tens que estar a dúas remousas, non? Sí. Calmarche a ti e ao mesmo tempo, pois, Seguir. Qué bárbaro. que cousas se vos ocurre comentar? Casi claro. Bueno, a mí parece buenísimo todo lo que sabes de cine. Bueno, Atrasado, Vai atrasado, sí. 59, Xa son 59, xa quedamos un minuto. Agora son que ven, son... Yes. Sí. Pois a mí pareceme genial, dende o título a todo o que estades contando, non? Porque, a ver, hai xente e xente, non hai profesorado e hai alumnado. Hai xente que cumpre o protocolo perfectamente, que prepara, que fai as actividades de antes, prepara como vai ser a función, no sentido de como teñen que atender para quedarse con cousas, para despois falalas, non? E que despois o retoma. Hai xente que o fai moi ben, e hai xente que fai iso, que fai deixar de funcións, que como ven outro a falar, como vai outro, é como se el xa non tuvera que dar a clase. Esa A ver, é hora libre. pero a ver, eso vedes no teatro, pero nas conferencias, Eso pasa a los que imos falar aos institutos, aos coles. O último día que ten con 88 rapaces nun patio, porque se ocurrió en Ourense nun patio, aí sí que hai descontrol absoluto e tal. Entón, claro, bueno, pero é distinto que estás falando dun libro que teu, que xa leeron, e que tal, a unha... E hubo que esa conclusión, que é algo que xa teño pensado máis veces, levar o dramático ao mundo escolar, é que non hai educación de dramática. É dicir, non hai educación ninguna. O sea, o teatro que se leva ao mundo da educación escolar é unha actividade, como pode ser unha actividade en un momento determinado que le ven ao seu alito un futbolista que lle vai contar a súa vida, en este caso é unha dramatización. E creo que é unha eiva que temos no mundo da educación moi grave no senso de que pasa con el ballet, pasa con outras actividades culturais que foronse adiando. E é grave que temos esta situación. Eu son escritor de literatura infantil e juvenil, entre outras moitas cousas, non? E vou a tropecentos centros escolares todos os anos. E cada vez que vou, digo que vai ser o último ao que vou. Cada vez que vou, digo, este é o último. Al final, volvo a picar ao curso seguinte, non? Porque, claro, un dos libros, e toda esta historia, e toda esta gaita e tal. Pero a falta de educación, de posta en escena, do ritual, de unha conferencia ou dunha charla, é igual que pasa co teatro. Sí, sí. Tens que decir eso, non? A ver, chico, ímonos a matemáticas. Silencio. Pero, bueno, tamén é o viveiro, non? Sí. É dicir, é o viveiro. É dicir, neste país onde non hai espectadores de teatro, realmente unha masa crítica, si non se traballa nos institutos, se non se traballa nos auditorios municipais para que vaya a rapazada, porque moitas veces, cando collen os programas estos de cultura, todos sabemos que ao final acaban collendo para horario escolar para que vayan xente dos institutos, porque se o poñen en fin de semana igual non teñen público, non? Entonces, a min pareceme que hai que seguir intentando e, bueno, e isto que estamos dicindo, non? Convencendo a xente para que cada vez preparen mellor o ritual. E é unha maravilla que as compañías como a vosa que van aos centros escolares e que contratan, que les pagan. Cando
Sí, eso é fantástico. Que? E sobre todo esa última parte, Claro, eso é... claro. Eso. Esa parte é moi No, difícil, eu estive no mundo do teatro que chamábamos entón teatro independiente, os anos 70, 70, os 70 se abandonei esas actividades. E a noso, en ese momento, con aquello en Galicia, en ese momento, bueno, estive con de teatro, todas estas supervitas nos xornais, e tivemos que loitar para que se fixera teatro e que a xente pagara. Sí, claro. Claro, nos puxemos en marcha no ano 71, 72, a xornada de teatro de Vigo, que fixemos a do mellor do teatro independiente de España, e pagaba a Caixa de Aforro. O ano que se decidiu que tiñan que pagar o público, aquelo de colas e de hostias por entrar, acabamos. En de concellos que non se pagan. Que? Que de moitos concellos que non se Non se pagan. paga, verdad que non? Programación regular, hai 2 anos. E entón, claro, lo que te dan Que ata que o que te consigues- dan a ti non vale. Sí. Pero bueno, Pero bueno. estamos a sentir non... Sí, É fundamental. sí. É fundamental que se siga creando e que se siga traballando. Claro. Si Sí, nese ámbito desaparece a actividade, desaparece a idea e o traballo de levar os cativos ao teatro, vale, entón xa non retiramos. xa estamos por tanto. No. Sí, no. Estamos aquí. É así. Estamos aí, estamos Claro. aquí. Cuidado. Bueno, pues, Pero bueno, moi ben. moitas grazas por... Grazas a vos, para nós foi un gusto. Para nós sí que foi un gusto. Nada, E a vez encantounos toda a parte teatralizada e de análise. Son certos que dicen que non é necesario enchelo con un sketch, que tienen rabia para todo. Sí, No, hombre, esa pero gran- estivo Chegar moi ben, agora. como fixeste despois, perfecto. Foi un arranque. Sí. Bueno, pois de verdad que sí, que moi ben. Que desafío. Saúda que la No, por favor. A ver, eso faltaba que Saludando esa pantalla. Mañana, estaba aí. Está bien, sí, Carmen, la verdad, estaba ahí.